UNED Planet, un podcast da UNED de Lugo. Benvidos a UNED Planet. Hoxe temos con nós a Marta Muiña, coordinadora da Aula Universitaria de Foz. Hola, Marta. Hola, boas tardes. Para empezar, queríamos falar de cal foi o balance deste curso 24-25 na Aula de Foz. Pois mira, é un balance totalmente positivo, chegamos a un montón de público, un montón de estudantado, tivemos un número de actividades moi abundante, moi variado, e a verdade é que estamos francamente contentos cos resultados, e tamén gracias moitas veces ao feedback do propio alumnado e da propia veciñanza que nos di efectivamente pois que acadamos eses obxectivos pautados dende o comezo de curso. Que titulacións ou que cursos foron os que tiveron maior demanda este ano? Por que o crees así? Pois mira, principalmente os cursos relacionados coa psicoloxía, coa persoa, co noso interior, non? Os relacionados tamén co control de estrés, do sentimento de culpa, coa disciplina positiva, respetuosa, pero tamén unha liña continuista de cursos pasados que se refire ao cuidados demais, como primeiros auxilios, ou as linguas, como pode ser o galego, o celga, que sempre tamén é bastante demandado, o inglés, como a segunda lingua principal. Tamén este ano, por primeira vez, pois empezamos tamén con cursos relacionados coa natureza, co medio ambiente, co cuidado e o equilibrio tamén do noso entorno. Durante este curso introducíronse novedades significativas ou actividades complementarias á oferta formativa? Pois sí, este curso por primeira vez incluímos actividades dirixidas a nenos, que foi bastante, chamou bastante a atención, foi bastante chamativo, porque a UNED está moi relacionada pois con ese público adulto, non? Por primeira vez pois incluímos tanto no período de Nadal como de Semana Santa, que coinciden con vacacións escolares, actividades relacionadas para o público infantil, non? Basicamente eran actividades en inglés para buscar a través de pistas pois un obxectivo, unha meta final. Foron moi exitosas e de feito xa estamos pensando nas que imos preparar de cara ao vindeiro curso. É un traballo bilateral, nos ofrecemos aquilo que nos demandan ou iso que intentamos, ademais do que nos parece pois o máis relevante para os veciños. UNED Planet, un podcast da UNED de Lugo.